En 1745, xa con 50 anos de idade, o beneditino padre Sarmiento percorreu por segunda vez na súa vida os camiños do Reino de Galicia. E non houbo freguesía por onde pasase na que non preguntase polos nomes das máis variadas plantas, animais e lugares, así como de toda canta cousa traese a súa insaciable curiosidade. Foron moitos tamén os arquivos civis ou eclesiásticos en que se detivo a ler antigos documentos en latín ou en galego dos que extraeu unha chea de voces que lle chamaron a atención. Todo o que daquela descubriu foi no anotando pacientemente nos cadernos de viaxe que sempre levaba canda a él. De volta a Madrid, onde vivía, tomou a decisión de compoñer co abundante material léxico que acababa de recadar un longo poema dialogado. Neste poema, uns rapaces procedentes da corte contábanlles aos seus veciños da comarca de Pontevedra a recente morte do rei Felipe V, o seu enterro e a entronización do novo monarca Fernando VI. Así escribiu o que deu en chamar Coloquio de 24 galegos rústicos, a primeira obra extensa hoxe coñecida da literatura galega despois da Idade Media. El mesmo asegurou que o seu propósito fora o de xuntar moitas voces galegas e escribilas coa súa verdadeira ortografía, que era a que observara nos documentos medievais escritos en galego que el lera en Pontevedra e noutras partes con singular gusto. Animais co corpo cuberto de la. O que non está dentro está fora. Para cocer os alimentos hai que botalos nunha Pot. Cancións que se cantan no Nadal. Canxolinas. Non sabes. Non sabes. Vostedes saben que enxebre significa típico, peculiar, puro. E que estar enxebre é estar sen almorzar, estar en xaxón. Pero estar enxebre dun asunto significa non saber nada del, estar completamente desinformado. Así entenderán aquela cantiga que di, así quero darche resposta, pois vexo que estás moi enxebre do que houve o goberno. Esta non é unha cantiga popular, é unha das 1200 coplas que compuxo o padre Sarmiento en Madrid en 1745 para reivindicar a lingua galega na capital de España e para inventar a filoloxía comparada. O proxecto era gigantesco, porque a lingua galega levaba máis de 200 anos en escribirse e porque o padre Sarmiento, que tiña 55 anos, levaba 40 fora de Galicia. Pero o seu galego era extremadamente rico e puro. Sarmiento é unha luz intensa en toda Europa e é o porque se alimenta do amor á verdad e do amor á lingua galega. Sarmiento era moito Sarmiento. Abur.